Unha semana despois do inicialmente previsto por mor da presenza da toxina, os máis de 1.500 mariscadores das agrupacións de a pé e de a flote que traballan na ría de Murosnoia iniciaron a campaña extractiva. Despois de meses parados xa había moitas ganas de regresar aos areais. Hai si moitísimas ganas de empezar, porque claro, a xente todo dependemos desto, que é o noso traballo. O inicio moi ben porque a xente ten gana de traballar, estáse facendo un bo xornal, e a ver se vai aumentando os precios e aumentando o cupo de berberechos, pero bueno, a mí xa valeu moi ben. O berberecho tamén, o primeiro e o cuarto, o segundo e o terceiro, ten que subir, non? Que está a vianda bastante chea, e bueno, aí se sube un pouco o berberecho e aumentamos un pouco os topes do berberecho. Pero estamos á espera de que suba, non? Nestes primeiros días as sensacións son positivas, aínda que moitos produtores están a ter dificultades para coller os cupos, principalmente de ameixa, que escasea. Para a ameixa japónica un pouquiño menos, pero a ver, é os primeiros días e ver o que vai aparecendo por aí. Bueno, bastante ben, de momento non hai queixa, só japónica é pouca cantidad. Día a día, vamos vendo porque ainda quedan zonas sin abrir e xa veremos, xa iremos vendo. Este ano é ano de moito berberecho. Ameixa pouca, pero berberecho hai moito. Si sempre pasa o mismo, cando é ano de moito berberecho sempre hai menos ameixa. Berberecho hai un pouquiño, ameixa un pouco menos, pero bueno, ben, en general ben, bastante ben. Si, ameixa hai pouca, de feito xa ves para aí, japónica, o cupo costa baixarnos media horiña de traballo, con estas mareas cheas de todo, pois hai que mirar o que nos poñen o cabildo para traballar é pouco máis. Os mariscadores confían en que as capturas e principalmente os prezos vayan a máis segundo vai avanzando a campaña. Iso sí, moi pendentes da evolución da toxina, que pode botar por terra todas as súas ilusións. Hai moito berberecho, e a ameixa hai bastante menos, pero o berberecho hai moito. E bueno, é o de sempre, se non ven toxinas nin riadas fuertes, vai ser unha campaña regular boa, como ano pasado incluso un pouco mellor. Pero bueno, a ver a toxina e a riada, se non respetan eso, eu penso que pode ser mellor que o ano pasado.